Parece moi antigo. É que nin un poquinho do principio só me deu curiosidade. Pois, Sara, prepárate para dormir e logo lemos. Pillos arriba abaixo. E pensa o grifo mentre os cepillas. Quen empeza a ler hoxe? Empezo eu, vale, mamá? Vale. Todo comezou cun misterio. O misterio dun obxecto moi valioso. Un vello segredo que estaba oculto nos sonhos. Oh, Xulia, sí que empeza ben. Desde non había moito tempo, no país dos sonhos, os seus habitantes estaban perdidos. Se non sabían ni para que servían, nin tiñan ocupación. Aburríanse e pasaban o día sen disfrutar do que tanto lles gustaba. Levarlle a uns nenos uns bonitos e divertidos sonhos. E todo porque o obxecto máis valioso do seu país desaparecera. No país dos soños antes todo era maravilloso. A primeira hora da mañá sincronizaban a súa enerxía cada universo e cando saía o sol